Moi boas tardes a todos e a todas. Bueno, primeiramente, quero manifestar a miña repulsa máis absoluta ante os crimes machistas que nos fan berrar cada día que xa queremos vivir en paz. E despois tamén quero empezar como moi contenta de ter feito este proxecto con mulleres. O proxecto, que se titula Percepción cromática de mulleres de diferentes grupos sociais e culturais da cidade de Lugo, desenvolveuse ao longo do ano 2018. Quero agradecer á Rede Museística que me apoiaran no desenvolvemento deste proxecto. Quero agradecerlle a Encarna o ánimo de todo este ano de ir presentando o proxecto en diferentes momentos, algo que tamén un artista agradece moitísimo, estar traballando e ter a posibilidade de, cando o traballo se remate, poder expoñelo, que é algo que sempre que falamos da inmediatez, pois tamén para a arte é moi importante esa inmediatez, non? A primeira parte do proxecto era sobre a percepción cromática en mulleres de diferentes culturas, era sobre a cultura galega, a cultura árabe, a cultura mexicana, sin entrar en conclusións. En ese momento hai un tomo publicado no que non entro en conclusións, no único que hai é resultados. Sin embargo, en este proxecto si entro xa a facer unha interpretación dos resultados e quizás o que xa é máis a obra de arte que eu quería facer con todo isto, non? Como digo, este proxecto foi moi dilatado no tempo, ao longo do 2018, porque aínda que pode parecer como moi simple ou moi sinxelo, é moi complexo, porque custou moitísimo atopar as mulleres dos grupos que eu quería pasar a enquisa, non? Entón, ao final, vou ir un pouco rápido, porque teño só media hora, entonces prefiero enseñarvos o material. Entón, primeiro, sabedes que se enquisaron a mulleres da cidade de Lugo, 100 mulleres que se enquisaron pola rúa dun xeito aleatorio. Despois, mulleres xitanas, 25 mulleres, enquisadas a través da Fundación Secretariado Gitano de Lugo, no que agradezco moito a Belén. Mulleres árabes, 25 mulleres enquisadas a través de AMEIS, Asociación Magrebí Española para la Integración y la Solidaridad, gracias a Abdel. Mulleres víctimas de violencia, 25 mulleres enquisadas a través da Asociación Aliá Dultreia. Moitas grazas a Ana Barba, que creo que está por aí. Espero que lle guste o resultado. E non sei se está Rosa Zas, está ali, vale. Agora me quitei as gafas e non... E as mulleres con cancro xinecolóxico, 25 mulleres enquisadas a través da Asociación Española contra el Cáncer e gracias a Rosa Zas. Este último grupo, porque pode chocar un pouco cando estaba preparando, en grupos sociais e culturais, o de incluir un grupo social as mulleres con cancro xinecolóxico, pero que era a única forma de que verdadeiramente encaixara. Este grupo entrou a formar parte do proxecto dun xeito vital, de ver realmente a oportunidade de poder enquisar a mulleres en esta situación persoal tan complicada. E, bueno, a verdade é que na integración dos resultados quedou como moi interesante, non? Vou pasar a presentarvos os resultados e tamén ao final o que sería tamén unha parte da obra artística, que é a miña interpretación do que sería unha muller branca, unha muller negra, unha muller vermella, unha muller verde e unha muller azul. Bueno, o cuestionario que se pasou, gustaríame moito facervos ver as cores para que cando vaya falando seades conscientes do que me refiro, non? Primeiro vermello, fucsia, rosa, son cores afines, moitas veces aparecen como a intensidade máis intenso vermello, e o rosa ao mellor unha intensidade perceptiva mellor na sensación. O laranxa, o amarelo claro, a cor carne, error,
xa o iremos vendo. O que pasa é que nun principio o proxecto estaba diseñado de outra forma, pero como todo sae, pois non houve problema, non? Despois os verdes, 3 tonos de verde, 3 tonos de azul, o branco, o gris, o marrón, o negro, o prateado e o dourado. Entón, vimos antes, bueno, as variables son a cor preferida, a felicidade, a infelicidade, o amor, a tristeza, a saúde, a enfermidade, o relax, o estrés, o diñeiro, o prazer, a dor, o infinito, o agora, a familia, a vida, a morte, de que cores ti, a túa cabeza, o teu corazón, a túa nai. Entón o que se pedía era que a cada unha destas variables lle dera unha cor da gama de cores, non? Entón, na cor preferida vou ir bastante rápido porque son moitas, entón vou ir dando datos así de cuestións que son moi evidentes, non? A cor preferida é o famoso CZ12 que veredes aparecer por todas partes, que é ese azul medio. E, digamos que na cultura occidental, en canto que nos movemos un pouco, esa cor preferida pois vai cambiando e vamos vendo a variante cultural que é maravillosa, como na muller xitana a cor vermella é unha cor moi preferida, e na cultura árabe a cor branca é tamén a cor preferida. Saen cuestións, a verdade, que esperables dentro do que é a variación cultural. Despois, as mulleres vítimas de violencia volven a escoller o azul CZ12, entra tamén a cor vermella, e despois, para as mulleres con cancro, sigue o CZ12, pero entra con forza este verde CV09 que estará moi presente en casi todas as súas seleccións, non? Resultame moi interesante decir, como falaba tamén o anterior ponente, do que non é. Entón, non hai ningunha muller das enquisadas que teña como cor preferida o amarelo claro, o cor carne, prateado, dourado. Solo 4 mulleres elixen a cor marrón, unha o azul marino, outra o gris e 2 persoas o verde escuro. A interpretación das cores preferidas, como vemos, responde a cuestións persoais e culturais. Por exemplo, a cor preferida azul CZ12, podemos deixar na cultura occidental, coinciden outros estudios que teño visto de outros autores, que a verdade me alegrou moito velo, porque cando un está investigando parece que non sabe moi ben se está acertando ou non, pero me alegrou moito velo. Na cultura xitana, a cor preferida vermella, cor preferida branco na cultura árabe e cor preferida verde, que vou chamar un preferido tranquilo, estable. Despois, pasamos para a felicidade. A felicidade azul mariño é unha felicidade negativa ou non estado de felicidade. En algúns casos si aparece a felicidade azul mariño. Por exemplo, nas mulleres vítimas de violencia aparece moito. E tamén gústame destacar ese tipo de felicidade polo que a felicidade non é. Para a muller xitana a felicidade é vermella, para a árabe é verde, blanca, rosa. E despois, para as mulleres vítimas de violencia, unha felicidade verde. Vamos a entrar nunha revisión do verde como unha cor máis ben paralizada. É unha cor vital, pero estancada. É algo que descubrín tamén bastante en este traballo, non? Que fala como dunha situación estable, pero digamos que paralizada, sin moito movimento, non? Despois, nas mulleres con cancro, a elección está no verde. Entón, eu definía a felicidade vermella como idea intensa da felicidade. A fucsia, preferencia cromática de menor intensidade da vermella, o que xa comentamos da gama cromática. A rosa claro, preferencia cromática de menor intensidade da vermella.
a felicidade amarela, unha felicidade álxida, a verde medio, a idade estable da felicidade, a verde escuro, a consciencia de non ter felicidade, a azul, idea estable de felicidade activa, quero tamén, vou a falar do verde como estable, sin activo, entón entra o azul, fundamentalmente vai ser estabilidade pero activa, non? A azul mariño, unha felicidade negativa activa, que me gusta moito esta definición porque é dar unha cualidade moi psicolóxica a unha cor, a cor azul mariño. A felicidade negra, que é a felicidade negativa, e a felicidade branca, a felicidade sen mancha. Foi un pouco a interpretación que eu fixen, non? Vamos coa infelicidade. A infelicidade é negra, gris e marrón. O azul mariño aparece tamén para a infelicidade, que, como comentei antes, sería unha infelicidade activa. É unha infelicidade activa que me parece que é moito máis infeliz que a propia infelicidade negra. Existe tamén a infelicidade vermella, 3 mulleres en Lugo e 4 en violencia. A dualidade do vermello, que tamén moi interesante, aínda que en todo este estudio o vermello aparece fundamentalmente asociado a cuestións positivas, é unha cor positiva. Para a muller xitana, en ningún caso a infelicidade é vermella. Que bonito, porque verdadeiramente é unha cor que teñen con gran predilección. A infelicidade en ningún caso é vermella, nin fucsia, nin rosa claro, nin amarelo. Para as mulleres con cancro, a infelicidade é negra. Entón, a infelicidade negra eu a defino como a concreción da cor da infelicidade. A infelicidade verdadeiramente é negra. A gris, un ton máis baixo da infelicidade negra. A azul mariño, a infelicidade activa, que me parece quizás a peor das infelicidades. E a infelicidade vermella, porque claro, dinlle moitas voltas a que cualidade ou que calidade darlle a cada unha das versións cromáticas da variable. Entón, claro, a infelicidade vermella a definín como estar vivindo a infelicidade, por exemplo. Bueno, tiñamos que haber posto esta para que fora desvendo da infelicidade, pero bueno, xa vades vendo claramente todo, non? Vale. O amor. O amor é que é unha das variables que me levou a traballar moitísimo, porque eu traballei moitísimo na miña obra anterior co amor. Entón, o amor, de que cor é o amor? Vermello. Vale, pero se eu non lle pregunto ás persoas de que cor é o amor, eu non podo afirmar que é vermello, que é o que pasa en todo este traballo. Se eu non pregunto, non podo afirmar. Entón, o amor si é uniformemente vermello. É moi interesante ver como, por exemplo, o amor na muller árabe, que quizás é unha idea do amor como máis asociado á familia, entón aparece como o rosa fucsia. Despois, o amor sigue sendo vermello e chámame moito a atención nas mulleres con cancro xinecolóxico esa preferencia tamén polo fucsia, que é unha intensidade maior do vermello, pero tamén estar ao mellor nun momento non tan intenso de amor. Despois, a existencia do amor azul e a existencia do amor verde. O amor verde o defino como un amor sen movimento e o amor azul como un amor curativo activo. E despois, o amor branco, non ter vivencia plena do amor. Bueno, pasamos á tristeza. Bueno, como vedes, poño a definición de o que o amor é. Todos sabemos o que é cada unha das variables, pero bueno, gústame velo escrito, porque tamén hai sinónimos, porque a min me sirve moito para facer un control como máis real da emoción, non? Entón, agora pasamos coa tristeza. A tristeza é negra ou gris? Negra é unha tristeza profunda e gris unha tristeza menos intensa. Eu diría que a tristeza é gris
e negra nun grado maior. Para as mulleres de Lugo, a tristeza é máis gris que negra. Pero nos outros casos é máis negra que gris. Explicamos como negro é unha tonalidade máis intensa do negativo. E tamén é curioso a ascendencia do gris nas mulleres con cancro. Eu creo que é quizás unha conciencia menor da tristeza porque se está vivindo realmente a tristeza, eu creo. Entón, a tristeza negra é unha tristeza profunda, a gris unha menor valoración negativa da tristeza, a azul mariño o grado emocional do negro, a tristeza rosa claro que tamén existe, non experimentar en ese momento o que a tristeza é, e a tristeza branca un rechazo á tristeza. Pasamos á saúde é verde, branca e azul. O verde é a cor máis tranquila e estable que existe. A lectura do verde como símbolo de esperanza debe tamén ser tido moi en conta en toda a elección das mulleres, non? A saúde non é negra nin gris, tan só dúas mulleres árabes. Pódese destacar unha lectura interesante das mulleres vítimas de violencia, a ausencia do azul positivo, aparece o azul mariño, e unha aparición do amarelo, esta vez en lectura positiva. Unha reflexión destacada merecen os resultados das mulleres con cancro xinecolóxico, da preferencia polo o que eu chamo azul curativo. Entón, a saúde verde é a saúde en abstracto, a saúde azul a necesidade de curar, o azul curativo. Olvídome sempre de pasarvos esta para que vayades. Si se me pasa, tú que estás aí atenta me dices. Pon o gráfico xeral. A saúde amarela, a valoración consciente da necesidade de ter saúde, a saúde vermella en proceso de curación, a saúde branca, variante da saúde en abstracto, e a saúde negra, estar enfermo nese momento, ou estar próximo á enfermidade. Pasamos á enfermidade, que fundamentalmente o oposto, a enfermidade negra, gris e marrón. Aparece unha incursión destacada do marrón, que o marrón é unha cor non preferida, quizás está considerada como a máis rexeitada das cores, é como unha cor con connotacións negativas, unha cor como sucia, asociada tamén moito ao corpóreo, a parte negativa da enfermidade, está tamén moi presente xunto coa enfermidade negra. Entón, a enfermidade negra, a enfermidade como algo verdadeiramente temido. A gris, unha menor percepción negativa da enfermidade. A prateada sería un gris activo, a tristeza gris pero en activo. A marrón, unha enfermidade física localizada no corpo. A enfermidade verde oscuro, a saúde era verde, entón a enfermidade verde oscuro parece o contrario máis lóxico da saúde. Ya a enfermidade azul mariño, unha vez máis, a enfermidade en activo. Pasamos ao relax. O relax é branco e azul ceo. Nada parece máis relaxante que o azul ceo, a cor do livián, do etéreo, do onírico. A verdade é que a mí me parece super relaxante, pero cando o vexo nos gráficos ainda me relaxa máis, a verdade. Destaca moi curioso nas mulleres con cancro a elección do verde, un relax que eu valoro como que incluye a saúde. Entón, o relax blanco sería a idea do relax, o azul ceo o relax pracenteiro, o relax verde ten como dúas lecturas, un relax estable e un relax curativo. E o relax rosa claro, a relación coa felicidade, o relax relacionado coa felicidade.
E o amarelo, eu sempre ca idea activa desa cor, un relax activo. O estrés non é azul ceo en ningún caso. Non é tampouco branco, salvo dúas mulleres, unha xitana e outra árabe. Para as mulleres de Lugo, o estrés é vermello, amarelo, gris, laranxa. Vemos, neste caso, as calidades negativas excitantes de cores como o vermello, o amarelo e o laranxa. Para as mulleres vítimas de violencia é negro, marrón, que o identifico cun estrés máis físico, corporal, azul mariño, vermello. Para a muller xitana o estrés é marrón e gris, verde oscuro. Para a muller árabe o estrés é negro, azul mariño. Nas mulleres con cancro o estrés é negro. A lectura que fago do estrés é o negro como negativo, o gris, unha menor percepción negativa do estrés, o vermello, un estrés abstracto e activo, o laranxa, un estrés consciente, a vivencia do estrés, o amarelo, concreto e activo, o marrón, localizado no corpo, o verde escuro, o oposto ao relax, verde medio e claro, e o azul mariño, o oposto ao relax azul ceo. Non vou moi rápido, todo ben, non? Sí, vale. O diñeiro. O diñeiro é amarelo e verde. É dourado na cultura xitana, unha asociación física do amarelo. Sempre o diñeiro, claro, a cor do valor, do ouro, e o verde, que tenme comentado alguén, a cor realmente dos billetes, do papel verde do diñeiro. Pero, sin embargo, eu aquí a lectura que fago do diñeiro verde é a cor da abundancia. Sí, aí está. Entón, o amarelo, a idea do diñeiro, a calidade activa da cor do ouro. O dourado, a relación directa co ouro ou co valioso, e o dourado tamén unha predilección da cultura xitana, que é moi interesante. O diñeiro rosa, o tacto físico do diñeiro, o verde, a cor da abundancia, o azul, similar ao verde pero en activo, e o branco, o diñeiro pasivo. O pracer. O pracer é vermello e afíns. O rosa fucsia, rosa claro. Novamente, destacar que a preferencia na gama cromática dos vermellos é máis baixa na cultura árabe e se sustitúe polo rosa claro. Destaca en Lugo o pracer azul, a cor do relax. A gama cromática do pracer nas mulleres vítimas de violencia é moito máis amplo. Non é en ningún caso azul claro, sube ao amarelo e elección de cores non próximas ao pracer marrón, negro ou pracer azul mariño. Eu defino o pracer vermello como o máis intenso, o fucsia, unha variante perceptiva e cultural do vermello, é o mesmo co pracer rosa claro, unha valoración perceptiva e cultural do vermello. O amarelo é un pracer inestable, o negro, marrón, gris, azul mariño, distintas variacións do pracer negativo, o pracer azul, un pracer frío, o pracer verde, o pracer estable, e o branco, que ten dúas lecturas, a imposibilidade do pracer ou na cultura árabe, que hai unha predilección, hai unha elección do branco como cor do pracer. A dor é negra, gris e vermella. Unha lectura tamén negativa do vermello, que é moi interesante. A dor en ningún caso é verde.
A dor negra, o nivel abstracto máis intenso da dor. O gris, como xa veño dicindo, un grado perceptivo máis baixo do negro. O azul mariño, calidade activa da dor negra. E a dor vermella, laranxa e amarela, dor en proceso activo. O infinito, que sempre me pregunto de que cor é o infinito, e eu pregunto a todas as persoas que me falan de cor, de que cor é o infinito, e ninguén me dice branco, é moi curioso, pero todo o mundo elixe a cor branca para o infinito. Bueno, menos na cultura xitana, que é moi interesante, ese infinito azul que eu defino como infinito activo en movimento, aberto a posibilidades reais. En violencia tamén aparece o infinito vermello, que eu defino como medo ao infinito. E o infinito negro, que defino como unha variedade do infinito branco. Non considero que o infinito negro sea algo negativo. O agora. O agora é multicolor. E o agora é o presente. Gustaríame comentar que nos cuestionarios que fixen no Cairo, na cultura árabe, en agosto de 2015, nunha situación de guerra, o agora saliu gris e negro. E os resultados que fixen agora fai pouco nos campamentos saharauis, o resultado tamén é dun agora gris. Entón, tamén me fai ver un pouco que o cuestionario si funciona para reflectir pois un momento, o momento do agora, un momento concreto, non? O agora verde o defino como agora estable, o azul como agora positivo activo, o branco, unha calidade abstracta do agora e tamén a cultura árabe. O vermello, fucsia, rosa claro, unha calidade vital do agora con lectura positiva. O laranxa, un agora moi intenso. O amarelo, positivo, activo, quente. O negro, o agora en negro. E o agora gris, un grado menor do negro. A familia tamén é multicolor, positiva, e destaca rosa claro e azul medio. A familia é interesante definila polo que non é. Non é gris, nen marrón, negra, nin dourada. Para a muller xitana, a familia é vermella, fucsia, rosa claro. Na cultura árabe, a familia é novamente branca. A familia é branca e verde, como vedes nas mulleres con violencia, e a familia para as mulleres con cancro é verde. Sigue, como vedes, moi presente o verde nas mulleres con cancro xinecolóxico. Esa idea, ou esa, para min, lectura dun verde como sen movimento, de algo que non ten moito movimento, moita trascendencia, o mellor en ese momento. A familia vermella, valoración intensa da familia. A branca, que corresponde a unha lectura da cultura árabe. Tamén a branca, un ideal de familia estable. A verde, unha familia estable. A azul, familia estable activa. E a negra, unha valoración negativa real. A vida é verde, vermella e azul. Non é marrón nen dourada. Curiosamente, para a muller xitana, a vida non é vermella, pero si fucsia. Non é, según a vida é verde, azul e branca, para a muller xitana
en ningún caso, o sea, en moi poucos casos é verde. Para a muller árabe a vida é branca, é azul, o branco tamén sempre moi presente na cultura árabe. Eu defino a vida branca como a vida en equilibrio, a vida verde como a idea abstracta da vida en abstracto, a azul a vida activa, a vermella a idea da vida en activo, dar valor á vida, e a vida negra a vida en negativo. A morte, sen ningunha discusión, é negra. Menos na cultura árabe, que destaca a morte branca por unha valoración cultural de, bueno, o luto tamén é branco, fundamentalmente por iso tamén, porque ao mellor unha valoración non tan negativa da morte. Despois hai tres variables que eu vou despois a utilizar xuntas para falar das mulleres de distintas cores. De que cor eres ti? Azul, a cor preferida coincide con de que cor eres ti, por exemplo, en Lugo. Na cultura xitana tamén, o vermello. Na cultura árabe a preferencia polo branco é moi curioso nos poucos casos en que aparece a cor carne, identificada ca realidade da pel. Entón, eu as calidades que lle dou a cada unha dos de que cor eres ti: o eu verde, un eu estable, concreto; o azul, o verde en activo; o eu branco, non ter unha idea forte de quen eu son. E tamén unha variante da cultura árabe. O vermello, percepción intensa de un mesmo. E tamén na cultura xitana. O fucsia rosa claro, menor intensidade perceptiva do vermello. O eu cor carne, asociación coa cor real da pel, e o eu negro, unha consciencia dun mesmo en negativo, ou tamén unha preferencia cromática. Tamén quero destacar do negro que eu, claro, fago unha lectura das cualidades psicolóxicas do negro, pero o negro é unha cor moi preferida, pero fundamentalmente como unha cuestión estética. Por iso que todos vamos vestidos de negro, ai, un negro, negro. Non pasa nada. Porque que a mí me encanta o negro. Non, é unha cuestión bastante cultural, como elegancia, sobriedade, armonía. Despois, a cabeza tamén hai tantas cabezas como cores. Moi interesante, por exemplo, na muller xitana e na muller árabe, que a cabeza é de cor marrón, que neste caso sale, lóxicamente, a evidencia da cor de pel. A cabeza na muller árabe é negra. Preguntei por qué, a Abdel lle preguntei por qué. Claro, dice que, e ten razón, que é unha asociación fundamentalmente da predilección da cor de pelo negro, que é moi valorada como símbolo de beleza e xuventude. Entón, a cabeza azul, unha cabeza activa e vital; a verde, estabilidade; a vermella, unha estabilidade activa; a marrón, asociación ao cor da pel; a cabeza negra, vivir nunha situación negativa; e a moda, ao mellor, na cultura árabe, o que falábamos da predilección como símbolo de beleza e xuventude; e a cabeza branca, eu defino como non sentir fortaleza mental. O corazón, de que cor é o corazón? O corazón é vermello e branco
na cultura árabe tamén por unha cuestión de tradición e preferencia polo branco como unha cor pura, estable, armoniosa. A lectura do corazón verde como unha idea abstracta do corazón paralizado. O corazón vermello, a idea abstracta do corazón activo, e o corazón azul en proceso de recuperar o vermello. E o corazón negro, situación emocional negativa. Bueno, espero non habervos dado un montón de datos, que non era esa a miña intención. Bueno, quédame a nai. Pero, cando estaba preparando a intervención, pensaba en que todo isto vai ir fluindo polas vosas cabezas e probablemente só reteredes o que asociades con vosotros mesmos. É un montón de información e cada un seguramente vos quedastedes con pequenos detalles, con pequenas sutilezas, ou entendéstedes mellor determinadas preguntas cromáticas que podíades ter, non? Faltábame a nai, que tamén é unha lectura moi interesante. De que cor é túa nai? Que agora nun proceso que estou traballando pregunto tamén de que cor é teu pai, porque despois de moitas suxerencias me preguntaron, por que non preguntas de que cor é teu pai? Non era a miña intención, porque era a figura da nai como algo moito máis espiritual, pero bueno, ahora vou preguntar tamén de que cor é teu pai, así que a próxima vez haberá datos. É moi interesante, por exemplo, a nai dourada na cultura xitana, a nai branca, a idea de nai na cultura árabe, a nai verde, a nai segura, e a nai vermella, a nai activa. Bueno, non sei que tal vou de tempo. Mal, moi mal. Bueno, pois entonces vou super rápido. O branco é unha cor moi complicada e todas as cualidades que din do branco son cuestionables. Eu nin eu mesma acabo de telo claro. Despois, eu identifiquei a muller branca e aquí tedes un cuestionario que eu identifico como o máis negativo de todos, que é o cuestionario dunha muller que se considera blanca nun entorno branco e negro. Despois, según as variables que fun facendo, muller branca con corazón vermello. O vermello introduce a parte emocional do corazón a nivel máis positivo. A muller branca con corazón rosa, a muller branca con cabeza marrón, a muller branca con cabeza negra, a muller branca con cabeza gris e a muller branca con corazón verde. A muller negra, existen tamén mulleres negras que se consideran a elas mismas totalmente negras. É o caso, por exemplo, dunha muller xitana de 27 anos que se considera de que cor eres ti, o teu corazón, a tua cabeza negra, vive nun entorno negro e gris. Muller negra con corazón branco, muller gris e branca, muller gris con cabeza azul mariño, muller vermella. Hai moitas mulleres que se consideran vermellas, o que me alegra moito porque significa é unha muller poderosa, estable, segura de si mesma. A muller fucsia é unha variante de intensidade, a rosa tamén é unha variante de intensidade, a muller vermella de cabeza cor carne, de cabeza verde, de cabeza azul. Eu creo que a muller máis non estable, pero a muller máis feliz, diría que é a muller vermella con cabeza azul. Muller vermella con eu amarelo e muller vermella con cabeza branca. O mesmo acontece a muller verde, que é moi interesante como fomos vendo a lectura a elección de considerarse totalmente verde nas mulleres con cancro. Despois está a muller verde de corazón amarelo, a muller verde de corazón fucsia, a de corazón rosa, e despois a muller azul.
que eu defino como a muller en armonía positiva, e a muller azul ceo, que xa falamos da gran maravilla que supón ser de cor azul ceo, azul medio con corazón vermello, outra personalidade ben intensa, e azul medio con corazón fucsia, azul ceo con corazón vermello, azul con corazón verde, e a muller azul mariño con eu verde. A mí me resulta inquietante. E xa rematei todas as mulleres. Como non vos puiden ler exactamente a lectura que facía de cada unha destas mulleres, como a obra está exposta na exposición de abaixo nunha publicación, ali podedes ir a consultar todo o que quedou sin aclarar, sin decir ou sin ver con claridade. E, bueno, como me estendí moitísimo, moitísimas gracias e espero non habervos agobiado e aburrido con tanto dato.